Recuperar puntos do carné ou mesmo permiso podese facer nos cursos que se imparten no Autoscola Miguel, en Ribeira. É habitual ver os condutores con todos os seus puntos do carné, pero hai casos que ao facer determinadas infraccións o volante van diminuindo. Unha das máis habituais é sobrepasar o límite de velocidade ou superar a taxa de alcohol permitida. Obviamente moita xente do que perde os puntos pois, eh, en relación pola bebida, eh, polo mal que ten isto, pero bueno, eh, moita xente relación a bebida e moitas veces cando veñen aquí e pois cando empezan a ver as festas agora que, que se acerca o bran, pois a, a, xente empeza a perder puntos e, e cando empezan a vir moita máis xente Tamén se dan casos de retirada do carné ou quedarse en puntos ou cometer unha infracción grave Para recuperar puntos ou para o operater o permiso de conducir é preciso realizar unha serie de cursos. Hai dous temiñas. Unha é o curso de recuperación parcial, que son dous días, días de seis horas e recupera seis puntos. Vale? E despois están os cursos de recuperación total ou reeducación vial, que son catro días de seis horas, 24 horas en total, e recuperan o carné o carné pódese perder por varias vías, non só unha. Unha das principales vías que se perde é quedando a cero puntos. Se quedas a cero puntos, quedaste seis meses sen carné de conducir. E despois tens que facelo curso de 24 horas que se mencionamos antes, ir a un exame. E se se aproba o exame, renovase o carné, pero hai máis vías polas que se pode perder o permiso de conducir, como pode ser a xudicial. Ou vía delito. Que, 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 que suele ser? Hai moitas, moitas formas de delitos, non? pero viales. Pero, bueno, basicamente por alcoholemia. Cando, máis, cando se dá máis de 0,60 miligramos litros en aire en un control de alcoholemia, pois é vía judicial, é un delito. E a partir de aí retiran o carné, e teñen que facer tamén ese curso de reeducación vial que veñe aquí a autoescola, por suposto. Xa que ao longo de todo ano imparten estes cursos de recuperación de puntos e preparación para obter de novo o carné. Mais ou menos a, a un o mes, un, un curso parcial o mes e un curso total o mes, máis ou menos. É isto por tempadas, hai, xente, hai veces que hai máis xente, hai veces hai menos xente, pero bueno, Sí, sol estar vindo, porque obviamente somos un un centro que que estamos homologado en moito tempo de fai moito tempo pola pola DGT, eh claro, a xente ven cando perdes puntos e cando cando perde carna.